coordinador local de Esquerda Unida en Vigo, na manifestación de 18 de decembro convocada por Comisións Obreras e a UGT para apoiar as protestas contra a reforma laboral e a ampliación da idade de xubilación. Cree que estas movilizacións servirán para que o goberno rectifique nas medidas que intenta tomar? Bueno, o que é certo que nos últimos 20 anos todas e cada unha das folgas xerais que se fixeron neste país, incluídas movilizacións parciais, conseguiron que parte sustanciais das reformas que presentaban os gobernos se foran abaixo, non? A última no ano 2001 botou abaixo aquelo dos 50 kilómetros para pedir un traballo e incluso unha senda social que plantexaba o Partido Popular moi regresiva, non? O que nos estamos atopando as forzas de esquerdas e os sindicatos en Europa é que a socialdemocracia que está levando a cabo estas medidas en toda Europa está facendo unha resistencia casi numantina ao que son os dereitos dos traballadores, a movilización dos traballadores. Isto para nós é unha significación de canto hai de control político do Fondo Monetario do Banco Mundial das políticas da socialdemocracia. Nós pensamos que a movilización é o único camiño para que iso non se aplique. A verdade é que varios meses despois de que esta reforma laboral está implantada hai un aumento significativo dos despidos. Na nosa cidade, por exemplo, hai un aumento significativo dos despidos de técnicos e de personal cualificado que anteriormente a reforma era imposible despedilos para moitas empresas porque supoñía un coste, agora están despedindo sen ningún problema. A realidade é que as movilizacións teñen que ir sostenibles. Nos pensamos no modelo que está seguindo, por exemplo, en Portugal, que só se convocou unha folga xeral, pero entre a folga xeral e a anterior folga xeral se fixeron centos de miles de movilizacións en todo Portugal, e nós pensamos que é o único camiño, porque o que estamos asistindo é unha pérdida total de dereitos dos traballadores que vai a significar que o aumento do paro nos próximos meses vai a ser máis evidente. Cal cree que son os pasos que deberían dar os sindicatos antes de convocar unha seguinte folga xeral e cal é a postura de Esquerda Unida ao respecto? Nós sempre dixemos que a folga xeral non é simplemente un fin, que despois de convocatoria da folga xeral e da realización da folga xeral non se acaba o proceso. Por lo tanto, se non somos capaces de mobilizar a cidadanía sectorialmente nas empresas, pero tamén a movilización continua como pode ser a que tivemos hoxe de moitos sectores e de toda a cidadanía en xeral, a folga xeral pois vai a ser máis difícil convocala, non? Por lo tanto, nos pensamos que hai que ir a outra folga xeral, pero previamente a esa folga xeral hai que ter tensionada a cidadanía, que a xente entenda cales son as repercusións reais da reforma, porque se están aplicadas. Hai unha reforma que está funcionando, está generando esa precariedade. O 95% dos empregos que se están registrando nas oficinas do emprego son contratos eventuais, pero sobre todo tensionar, e creemos, por exemplo, que é unha boa iniciativa a iniciativa legislativa popular, porque é unha maneira de acercar na rúa o problema da reforma laboral e da reforma das pensións á cidadanía en xeral. Sabemos que vai a ser moi difícil que se aprobe no Parlamento, porque hai un bloqueo absoluto dos partidos nacionalistas e do Partido Socialista e do Partido Popular a que esta reforma se vote atrás, pero sí que pensamos que un calendario serio de movilizacións de aquí a convocatoria da folga xeral vai axudar moito a que a cidadanía coñeza que isto ten unha aplicación real, que o que decíamos o día 29 se está cumplindo, que as empresas están utilizando a causalidade do despido dunha maneira abusiva, e de que moitos ciudadanos deste país están emigrando xa porque as condicións laborais aquí son imposibles, non? Sobre todo xente universitaria de formación técnica, non? Por lo tanto, pensamos que os sindicatos teñen que facer unha agenda social de movilización, que as forzas políticas da esquerda transformadora vamos a ser niso moi colaboradores, vamos a botar unha man, pero que antes de plantexarnos objetivos máis grandes, que fagamos unhas grandes movilizacións, un gran movimento social, que vayamos a fábricas, que expliquemos isto nas fábricas, e a partir de aí eu creo que a convocatoria dunha folga xeral é inevitable, porque o goberno non parece rectificar a corto plazo. Moitas gracias. Gracias.